De norte a sur, Lugo ofrece excelentes posibilidades vencelladas ao turismo de experiencias, destinos en masificacións, natureza e amplos espazos abertos. Co fin de abondar nas opcións da provincia neste eido, hoxe se está a celebrar unha xornada de introdución e creación de experiencias de ocio e turismo dirixida aos profesionais do sector. A deputada de Turismo Pilar García Porto deu a benvida aos participantes na actividade que se desenvolverá en dúas quendas de mañá e tarde no Centro de Formación do Servicio de Audiovisuais. O aforo está limitado a 15 persoas, seguindo o protocolo sanitario relativo á crise do coronavirus. Os asistentes recibirán asesoramento para deseñar, crear e comercializar experiencias que poidan atraer visitantes á provincia neste novo escenario post-Covid. Tamén coñecerán casos de éxito reais en territorios similares. A actividade enmárcase no programa do primeiro Congreso de Turismo Experiencial que terá lugar no vindeiro mes de setembro en Lugo.